Comeza cunha cita de José Ángel Valente que di: el que dá unha palabra dá un don. O primeiro nin sequera estaba seguro de que se tratase dunha boa idea. Ocorréuseme mentres contemplaba eses papéis con anuncios de todo tipo que a xente pega nos lugares máis frecuentados. Calquera persoa que viva na cidade está farta de velos, aínda que para ler o seu contido haxa que achegarse ben a eles, pois case sempre están en letra moi pequena. Ofrécese señora por horas para coidar nenos, sacamos a pasear o teu can, cerralleiros, 24 horas, licenciada da clases particulares de matemáticas. É doado distinguilos, pois pola parte de abaixo a folla sempre está recortada, formando tiras onde aparece o teléfono que hai que chamar. Eu pensaba que ninguén lles facía caso, mas cambiei de opinión cando comecei a observar que de moitos deles desaparecían case todos os tiques cos teléfonos ás poucas horas. Así que entra dentro da lóxica que se me ocorrese algo parecido cando volvín a topar un deses libros que me alborotan o corazón e me devolven a alegría de vivir. O rematalo asaltoume de novo o desexo que sempre sinto nestes casos: telefonar aos amigos, saír a berrar no medio da rúa, proclamalo a todo o mundo. Dicirlle a xente que non poden seguir vivindo sen ler un libro así. Hai demasiada beleza nel para ignoralo. A idea veu a min con naturalidade. Aínda non era ben consciente do que quería facer, cando xa estaba diante do ordenador, copiando as primeiras liñas daquel volume de relatos que me tivera absorbido nos días anteriores. Fíxeno cunha letra de corpo 20 e un interliñado xeneroso. De ningunha maneira quería que pasase inadvertido entre os outros papéis. Soño coa primeira cereixa do verán. Doulla e ela leva a boca, mírame con ollos cálidos, de pecado, mentres fai súa a carne. De repente, bícame e devólvema coa lingua. Eu que marcho tocado para sempre, o oso da cereixa todo o día rolando no teclado dos dentes como unha nota musical silvestre. Imprimín 20 follas en papel de cor azul. Despois tiven que recortar a man as tiras da parte inferior. Foi un traballo laborioso, pero pagou a pena. Nelas, en vez do número de teléfono, escribín o título do libro e o nome do seu autor. Se a alguén lle interesaba a historia que se agachaba detrás daquelas poucas liñas, alí tiña o fío que lle permitiría entrar nela e descubrir as súas maravillas. Peguei as follas por todo o barrio. Como sentía algo de vergoña, erguínme cedo e coloqueinas de mañanciña antes de marchar pro traballo. Ao volver da oficina, o primeiro que fixen foi percorrer os lugares onde deixar os papéis. O corazón foiseme enchendo de optimismo a medida que vía cortadas a maior parte das tiras. Era máis do que eu agardaba, o sinal inequívoco de que as miñas mensaxes estaban xa nas mans doutras persoas descoñecidas. Animado polo éxito, decidín probar de novo. Desta vez elixín as liñas iniciais dun deses libros que releo cada certo tempo, para revivir de novo a emoción tan intensa que sentín a primeira vez. Foi no verán en que o home pisou a lúa por primeira vez. Eu daquela era moi novo, mas non cría que houbese futuro. Quería vivir perigosamente, ir o máis lonxe posible e despois ver que me sucedería cando chegase aló. Tal e como saíron as cousas, case non o consigo. Pouco a pouco, vin como o meu diñeiro ia minguando ata quedar reducido a cero. Perdín o apartamento, acabei vivindo na rúa. De non ser por unha rapaza que se chamaba Kitty Wu, probablemente acabaría morrendo de fame. Axiña comprobei que os tickets das miñas follas desaparecían ao pouco tempo de distribuílas. O sistema funcionaba. Seguín colocando novos textos cada 3 ou 4 días, pois quería deixar o tempo suficiente para que se puidese asimilar o efecto que produciría cada un. Cando cheguei á 10ª folla, decidín facer algo especial. Escollín un papel de maior calidade e, tras moitas dúbidas, seleccionei o comezo dun libro que me deixara marcado desde o ano, xa tan distante, en que o lera por primeira vez. Unha mañá, cando Gregorio Sams espertou despois dun sono intranquilo, atopouse sobre a súa cama convertido nun monstruoso insecto. Estaba tombado sobre a dura coiraza do seu lombo e, ao erguer un pouco a cabeza, percibiu a forma convexa pardenta do seu ventre, dividido por partes duras en forma de arco, sobre as cales apenas se podía soster o cobertor, a pique xa desvarar o chan.
As súas moitas patas, ridiculamente pequenas en comparación co resto do seu corpo, vibraban desamparadas ante os seus ollos. A mañá seguinte, cando saín a colocar os meus cartéis, descubrín con abraio que alguén pegara outros semellantes. Sentí unha emoción irrefreable, maior aínda cando comprobei que aquela anónima persoa se atrevera coa poesía, dándolle así unha boa lección a todos cantos, equivocadamente, afirman que un xénero minoritario. O teu pelo é unha meda, os teus ollos son prados, os teus ollos son verdes como as follas dos carballos e verdes como os fentos. Os teus peitos son como as cabuxas que pastan nos arredores da cidade e as túas mans son anduriñas. O teu corazón é unha praia, a esa hora da noitiña cando todos marchan e queda quente a area. O teu colo ten a forma dun niño de carrizo, a túa mornura é independente do inverno. Non só arrinquei un tícket, senón que despois de pegar tamén as miñas follas, me mantiven vigilante todo o día, para ver como era recibida a nova proposta. A recepción que tivo foi extraordinaria, pois os tíckets voaron con máis rapidez que outras veces. Sentíame exultante. Agora sabía que preto de min había unha persoa disposta a compartir a emoción que tamén ela sentía ao ler algúns deses libros que nos iluminan a vida. Claro que a sorpresa maior tívena o seguinte luns. Cando me erguín para colocar as follas cun novo texto, atopeime con que as rúas enteiras aparecían repletas de papéis de coras por todas partes, nas esquinas das paredes, nos farois, nas portas dos comercios, nos semáforos, na parada do autobús. Todo o barrio estaba inundado de textos magníficos e de tíckets que colgaban tentadores por baixo deles, como os froitos maduros de árbores exóticas. Non sei se este milagre durará sempre ou será só unha paixón de outono que desaparecerá coa chegada da chuvia. Pero algo me di que non é flor de un día, pois hai cousas que, como a bola de neve que roda monte abaixo, só precisan do pulo inicial para que comecen a medrar. Quen sabe, quizáis este andazo se estenda a cidade enteira, quizáis acaben sendo milleiros as persoas que se animen a inundar as rúas con ríos de palabras. Entre elas, dime o corazón, estará tamén a muller que agardo, ese descoñecido amor co que espero compartir todos e cada un dos días da miña vida.